Dende Ence celebran que o Tribunal Supremo admita a trámite o seu recurso contra a sentenza da Audiencia Nacional, pero a decisión non sorprendeu no Concello de Pontevedra. Os servizos xurídicos do Concello non agardaban outra cousa, traballaron sempre dende que saiu a sentencia da Audiencia coa hipótese de que o Supremo admitise os recursos a trámite. En ningún momento se manexou outra posibilidade. Non ten máis trascendencia que un acto administrativo que non supón nin presupón nada con respecto ao fondo do asunto. Nós seguimos pensando que a sentencia da Audiencia Nacional está absolutamente motivada e que o Tribunal Supremo o que vai a facer é confirmar esa decisión tomada pola Audiencia Nacional. Hoxe a concelleira Carme da Silva asegurou que os servizos xurídicos municipais levan tempo traballando nos argumentos legais contra eses recursos e que confían en que na súa sentenza final o Tribunal Supremo se limite aos elementos xudiciais. Do contrario, estaríanse introducindo elementos de discrecionalidade na liberación ou non do dominio público que van en contra dos obxectivos da Lei de Costas de que esas concesións unha vez rematen e non podendo desenvolverse esa actividade en outro espazo teñan que salir do dominio público. Tampouco houbo sorpresa no Goberno Central. Segundo o delegado en Galicia, é lóxico e coherente dentro da legalidade española que o Supremo admita a trámite o recurso da empresa. Así as cousas, José Miñones explicou que o Executivo seguirá traballando na busca de alternativas por se o fallo da Audiencia Nacional pasa a ser definitivo e Ence ten que abandonar Lourizán. Unha tarefa na que haberá novidades neste primeiro semestre. Busquemos novas alternativas por si esa sentencia é definitiva e, polo tanto, estes recursos non van adiante para que Ence quede a poder ser na provincia de Pontevedra e senón en Galicia. É dicir, nesa liña na que estamos a traballar, buscando esas alternativas nas que se comprometera tamén a Xunta de Galicia a buscar como, ademais, organismo que controla precisamente a disposición do territorio e, nos poñeremos en riba da mesa esas posibles outras alternativas para que Ence quede en Galicia. Dende o Partido Popular de Pontevedra, Rafa Domínguez amosou a súa satisfacción pola decisión do Supremo. Iso sí, pediu prudencia, xa que asegurou é un paso importante, pero non definitivo. Y desde luego a partir de ahora nadie puede decir que la fábrica está ahí de forma ilegal, porque hay un recurso vigente y eso todavía da viabilidad a que sea legal.